A EFM Concello de Boiro continua intratable na primeira Galicia Femenina. A vitoria por 1 a 0 ante o Sporting Cambre mantenas no pulso pola primeira praza. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro afrontaba esta fin de semana un partido vital na loita por manter a segunda posición. Recibiron o Sporting Cambre asentadas na meta de Datáboa. Non comezaron ben as boiristas sen conseguir coller o ritmo do partido. Os erros nas conexións entre xogadoras non deron pé a xerar perigo na portería visitante. O mesmo corría as de Cambre, que apenas chegaron á área local. No descanso, o boiro buscou solucións, aínda que seguían sen ser capaces de romper a liña defensiva visitante. Os cambios deron aire fresco a encontro, e así, no minuto 80 Carla Sant, cun bo disparo a media altura, fixo o tanto definitivo. O 1 a 0 servelle a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boilo para asegurar unha semana máis a segunda praza con 32 puntos e sitúanse a só 3 por debaixo das líderes, Orzán.